Pilar Aleixandre Lamarion. Invoco as mulleres de Ulises para desescribir 4 episodios da novela. No pranto por Bridget Cleary é un espello do enterro de Paddy Dignam, no que describo un episodio real que é a morte de Bridget Cleary a mans do seu home por ser unha muller que tiña galiñas, cousa que era a independencia, e unha máquina Singer de coser. Invoco tamén as mulleres que fixeron posible a edición de Ulises, as editoras de Shakespeare and Company e a feminista editora en Estados Unidos. Son Marica Campo e o meu relato no libro Entre Donas titúlase Calidoscopio. Ao escribilo pretendín que a voz narradora, aínda ficando no seu tempo histórico e denunciando o papel da nai e da Igrexa Católica, exprese non só sentimentos, senón metasentimentos, os que lle provoca unha xenea feminina na que se recoñece a dos mitos clásicos que aflorarán entre situacións reais paralelas. Digamos que é unha narradora palimpsesto a refacer o mito coa vontade explícita de converter a sumisión en elocuencia, a derrota en vitoria. Moi boas, son Rosalía Fernández Rial e o meu relato dentro do libro Entre Donas, publicado por Bahía, titúlase Eichico. O tema subxacente deste conto é o cuestionamento do binarismo de xénero. En el, un personaxe feminino sinte atracción e acaba namorando de outro personaxe supostamente masculino. Mais, co paso da trama, aquilo que a protagonista lle parecía un home resulta non selo. A pregunta é en que medida isto condiciona os seus sentimentos pola outra persoa e canto hai de compoñente social nesa posible modificación. Esta hibridación no plano discursivo tradúcese tamén no plano formal e mestúrase así o narrativo co poético, co artístico e co musical, nunha rede de fíos que é tamén colectiva e que conforma este libro no que foi un placer participar. Son Inma López Silva e a miña participación no libro maravilloso editado por Bahía Entre Donas é o relato O silencio dos pincéis, no que tento facer unha reflexión arredor da violencia contra os débiles, non só estrictamente contra as mulleres, que tamén, e cales son pois os refuxios e, polo tanto, tamén os espazos de loita e de transgresión e de non aceptación que nos quedan ante toda esa violencia que é estructural. É un relato que escribín con un gusto enorme e oxalá que todos gostedes del. Sou Teresa Moure e escribí o relato A hora da iguana para o libro Entre Donas, da editora Bahía. A miña intención era reventar as costuras ríxidas das clasificacións, esas que as ciencias, tanto as biolóxicas quanto as sociais, trazaron para delimitar o conceito muller. Porque ás veces a furia puxa de nós para sermos monstros, para sermos iguanas. Son Emma Pedreira e escribín Ese lunar, que é un relato que está incluído en Entre Donas de Bahía. Baseeime para escribilo nun suceso negro da historia máis truculenta do país, que é o crime da legua dereita. E o que fixen foi tratar de buscar para o relato unha pincelada de humor. Creo que o humor é algo que falta un poquinho nas nosas letras e tamén busquei unha óptica femenina para tratalo. Así, a protagonista deixa de ser un home e pasa a ser unha muller, a narradora deixa de ser unha soa e pasan a ser dúas, posto que a persoa que me contou a verdadeira historia da legua dereita, que tamén escritora e amiga Beatriz Maceda, pois aparece como segunda voz. E trato de reivindicar tamén o desexo feminino na muller madura. Creo que é un relato bastante curto e que lle dá unha volta a esa historia tan noxenta. Son María Reimondes e son autora de Xirarei, o relato incluído no volume Entre Donas, no que pretendía explorar
a presenza das mulleres nos videoxogos e tamén o conflicto entre o coidado e a vida laboral. Toda a vida se fixo así, sempre foi así, non son máis que pobres xustificacións das violencias para perpetuar a dor e as exclusións. O relato A revolución do querer, incluído no volume Entre donas de Bahía Editorial, propón rabuñar a tona a superficialidade destas falsas verdades universais para construir un novo relato da historia coas nosas propias voces, coas voces de todas nosoutras, e revolucionar o querer diverso no que todas contamos, no que todas somos suxeito. O meu relato, As laranxas de mamá, trata sobre un tema creo que pouco literaturizado, que son as relacións que se establecen entre persoas coidadoras e as que son coidadas. Neste caso, unha anciá dependente nas fases últimas da súa vida e máis a súa filla. Quixen mostrar a dureza física e emocional, os conflitos que xeran as renuncias persoais, pero tamén a reconciliación, a tenrura, os afectos e a aprendizaxe mutua. Son Antía Yáñez e o meu relato para a antoloxía Entre donas de Bahía Editorial é o titulado Fillas. Con el quería amosar que nós, as fillas, moitas veces cremos que as nosas nais non teñen vida máis alá diso de ser nais. Un pouco quería escribir sobre a maternidade máis alá dos fillos ou das fillas. E tamén amosar esas historias que sempre nos contaron desde o patriarcado, a infidelidade na parella, os fillos fora do matrimonio, fillos ou fillas fora do matrimonio, pois que teñen outra lectura, que non sempre é como nos las contan. E xa por último, amosar o meu amor polos animais nunha pequena chiscadela co nome do can da veciña. Nada máis, un bico e apertas.